regeneración de finca ganadera e reconversión de establo en conservera de uso compartido. En xaneiro de 2020, 6 mulleres da zona de Ribadeo, de distinta traxectoria e perfís profesionais, crearon Muiñeiras de Requiande SL. Preocupadas polo abandono imparable da poboación rural, decidiron aunar recursos para poñer en marcha un proxecto colaborativo para axudar a recuperar o protagonismo dos produtores de alimentos e conectalos cos consumidores da comarca. É así como nace o proxecto de rexeneración da leira Muiñeiros en Cedofeita. Esta finca fora, a mediados do século pasado, unha granxa piloto de explotación gandeira recoñecida coa Medalla do Mérito Agrícola. Os seus antigos establos, abandoados dende fai décadas, foron transformados nun obradoiro compartido para a elaboración de conservas vexetais por parte dos pequenos produtores e produtoras locais. As Muiñeiras de Requiande buscan converter este espazo abandoado nun referente social para o aproveitamento colectivo de alimentos e para o impulso e a diversificación dos usos da terra na comarca, seguindo un modelo de economía circular. Na actualidade, elaboran 2 liñas de produción propia: zumes e deshidratados de froitas e hortalizas, aínda que tamén fan conservas para a restauración da comarca, elaboradas con produtos locais e cociñadas con receitas lentas.